Imagina isto por un momento, É o amancer, acabas de sair da casa co primeiro café da mañá no estómago e encamíñate cara ao teu coche aparcado nunha rúa calquera. A típica rutina aburrida de ir traballar, vaya. Exacto, a rutina máis normal do mundo. Pero, dende lonxe notas unha manxiña branca. Hai un pequeno sobre suxeito xusto debaixo do limpa-parabrisas. E claro, o primeiro que pensas é que che caeu unha multa. Ou a publicidade dunha pizzería nova no barrio, totalmente. A túa reacción instintiva é suspirar. Pero, ao achegarse e abrir ese sobreciño de papel, resulta que non hai ningunha nota no seu interior. Nin recortes de periódicos, nin ameazas escritas. Nada diso. O que hai é un dente. Un molar humano, arrincado de raíz. E xusto na superficie dese esmalte, gravadas cunha precisión micrométrica, hai unhas coordenadas GPS. Buf, é que é unha premisa arrepiante. Ponche os pelos de punta. Totalmente. Pois hoxe imos meternos de cheo nesta inmersión para explorar esta historia onde o que semellaba un simple asasinato illado no sur de España destápase de súpeto como unha conspiración milenaria a escala europea. Imos ver como operan as maquinarias das institucións para tapar as realidades máis aterradoras e, sobre todo, que pasa cando dous investigadores se negan a calar. É que o impacto brutal desta historia radica xustamente aí, sabes? En coller a rutina máis cotidiá do mundo, o simple acto de coller o coche e inxectarlle de súpeto un terror visceral, primitivo. Rompe a normalidade por completo. Eso é. Esa ruptura instantánea altera toda a túa percepción da seguridade e lembrache que o control que crees ter sobre a túa vida é unha ilusión. Totalmente de acordo. E para comprender ben esta escalada de como pasamos dun homicidio local a unha conspiración internacional, temos que situarnos no escenario inicial. Sevilla. Sevilla. Xusto ese momento no que a noita remata e a luz empeza a filtrarse polas ruelas da sudaría. Temos ao noso protagonista, o inspector Javier Falcó. Sí, que está sentado na terraza dun bar pechado mirando cara a Xiralda. Exacto. Ao seu redor a cidade empeza a espertar, escoítase o camión do lixo, os portóns das tendas abrindo, pero el está totalmente desconectado. Está noutro mundo. Hai un detalle nese texto que me encanta, e é que o seu café está frío. Ten unha capa densa de nata resecada nos bordes. Nin o probou. É que non ten estómago para eso. Porque o máis perturbador é que as súas mans, as mesmas mans coas que tivo que disparar para sobrevivir unhas horas antes, aínda cheira de incenso rancio. Incenso e podeoso. Iso é. Están manchadas cunha finiña capa de podeoso tras todo o que pasou nesa cripta subterránea. Claro, e ese podeoso non é só unha proba forense, sabes? Funciona como unha metáfora brutal. A ver, explícame eso. Pois é unha mancha moral. Unha proba física de que o horror que viu ali abaixo non se pode simplemente poñer nun informe, chegar á comisaría, lavar as mans con xabón e esquecer. Xa. Non marcha coa auga. Exacto. Falcó está nun estado de shock silencioso. Observa como a fermosa Sevilla comeza o seu día inocente, mentras el carga con todo ese coñecemento tóxico do que hai baixo o asfalto. E xusto nese momento de vulnerabilidade chega a doutora Elena Costro. Elena, sí, que chega cunha rixidez casi robótica. Normal. Imagina a tensión de pasar toda a madrugada intentando procesar un nivel de violencia que rompe calquera sentido común. Pero o caso é que Elena non ven sentarse a tomar un café con él, nin a darle unhas palmaditas nas costas, nin sequera ven para rematar a burocracia do caso. Non, que va? Ven con novas directas do Ministerio en Madrid. E aquí é onde a historia te deixa sen respirazón. Vale, imos debullar isto, porque as directrices gobernamentais que Elena pon sobre a mesa son de auténtica tolemía. Ordean un apagón informativo total, un encubrimiento absoluto. Literalmente borran a realidade. A maquinaria do Estado decide que nada dixo ocorreu. Oficialmente decretan que non existe ningunha cripta baixo a tumba de Colón. E ao asasino, o pai Lorenzo, despáchano con un diagnóstico clínico falso. Ah, sí, din que tivo un brote psicótico, ¿no? Exacto. Un brote psicótico isolado e os crimes anteriores en Toledo e el Escorial, pues nada, cousa de fanáticos solitarios, lobos solitarios sen conexión. Claro, é a estrategia perfecta. Construen pequenas illas de tolemía individual. Iso é, fan que a policía e a prensa miren esas illas para que ninguén vexa o inmenso continente conspirativo que está baixo a auga. Pero agarda, o que fan coas víctimas é aínda peor. Con Julián Valdés e o mozo que coñecían como o Chico del Giraldillo, a orde de Madrid é enterralos pola porta de atrás. De madrugada e sen ninguén. Sen cobertura ningúa.
e as súas familias danlles unha compensación económica inmensa. Pero a cambio obríganos a asinar acordos de confidencialidade de 3 xeracións. De que eso é unha tolemia legal. É unha barbaridade. Estás poñendo unha mordaza a persoas que nin sequera naceron aínda, os netos desas víctimas. E por se fora pouco, o famoso mapa dos osos. A proba principal. Sí, a evidencia central, pois foi esnaquizado e borrado de todos os servidores do Ministerio, antes sequera de que Falcó e Helena rematasen o informe. Borrado digital completo. A min isto recórdame a cando hai un terremoto e racha a parede da túa casa, e en lugar de arranxar a estructura, simplemente dasle unha man de pintura branca por riba. Sí, pintura barata e a correr. Totalmente. Non arranchas nada a nivel estructural, pero demostra o terror profundo que teñen as autoridades ante uns alicerces que están danados. Saben que o edificio pode caer. Claro, é que esa reacción tan drástica expoña unha cousa moi interesante. A loxística para silenciar a 3 xeracións requiere un aparato financeiro e xudicial enorme. Non se fai en 2 horas. Para nada. O Estado non improvisa por pánico. Teñen protocolos escuros xa previstos para enterrar estas cousas. Ao final, o sistema sempre valora a estabilidade por riba da verdade. Prefiren a mentira cómoda, claro. Exacto. Non encobren a Irmandade para protexelos a eles, fano para salvar o seu propio pescozo. Imagina o pánico social se se descubre que unha seita milenaria decide quen vive e quen morre dende o subsolo. O caos nas rúas sería total. Por eso prefiren xestionar cualquiera injusticia en silencio antes que enfrentarse a ese lume público. E Falcó decátase diso nese momento. Cando asimila o da pintura sobre o terremoto, digamos, solta unha gargallada superamarga e di que o mundo está construído sobre traizóns que preferimos non mirar. É o momento no que a súa fe no uniforme colapsa. Totalmente. Decátase de que agora ten que vixiar as súas costas non só dos encapuchados, senón tamén do seu propio ministerio, dos que xuraron protexerlo. Atópase só. Calquiera nesa situación collería a pensión e marcharía correndo sen mirar atrás. Calquera faría eso, sí. Pero Helena non, e aquí onde a cousa ponse realmente interesante. O bloqueo institucional exerce un efecto rebote brutal nela. A ela dalle igual o ministerio. Xa ves, entra nun estado de productividade clandestina e pasa a noite facendo copias na sombra antes de que borren os servidores. E que moi lista. Salvaguarda todo nos seus discos duros. E ao ler eses datos, a escala do problema rebenta. A Irmandade do Calcio non colapsou porque destruísen a cripta en Sevilla. Sevilla era unha simple sucursal. Toma anécdota. Os informes falan de cousas moito máis grandes. Unha cripta dos lamentos en Roma e o famoso arquivo das sombras en Santiago de Compostela. Palabras maiores. E o pai Lorenzo. Nada, un simple peón. Un executor raso para España. Madre mía. E o mapa dos osos, que case lles custa a vida. Era só o volumen 1, o prólogo. Xa non estamos falando de homicidios locais, Para nada. Pasamos a un thriller xeopolítico de golpe. O obxectivo final da Irmandade é un mecanismo de purga a nivel europeo. E a ver, cando un documento moderno fala dunha purga continental, a min danme calafríos. E a orquestrada por unha sociedade tan antiga pero tan metida no presente, non se fai con cuitelos na rúa. Como se fai entón? Pois desestabilizando a economía, manipulando leis en silencio ou soltando patóxenos no transporte público europeo. E ollo ás cidades que mencionastes, Roma e Santiago de Compostela. Os dous grandes epicentros de peregrinación cristiá. Exactamente. Non é casualidade. Son vértices da fe europea. A Irmandade actúa como un parasito perfecto que se alimenta desa historia milenaria. Usan o peso das catedrais e do sagrado para xustificar os seus fins extremistas. Séntense intocables alí abaixo. Totalmente. Creen que teñen un mandato divino para reiniciar o sistema custe o que custe. É aterrador. Pero claro, estes dous, investigando pola súa conta, tampouco pasan desapercebidos. A Irmandade ten ollos en todas partes. E deciden golpear primeiro. Sí. Falcó aínda está procesando o de Roma e Santiago cando lle soa o móvil. Xa rexeitara 12 chamadas de número oculto, pero colle. E non é o seu xefe, é unha voz metálica, distorsionada para evitar identificación. Unha voz xélida, supoño. Moi. Dille que a clemencia dos justos ten límite e lánzalle unha advertencia. Os osos aínda teñen memoria. Avisándolo de que teñen a soga no seu pescozo. Literalmente. Invítano con moito sarcasmo a quedar en Sevilla tomando o sol ata a xubilación se quere seguir vivo.
Unha sentenza de morte en suspenso. Así é. Pero o peor golpe psicolóxico non é a chamada. É cando van cara ao coche de Falcó, un Peugeot velliño aparcado na rúa. O que falábamos ao principio. Aí está o círculo. O sobre branco no limpa parabrisas. Elena ábreo e ali está o dente. O molar coas coordenadas gravadas. 42 graus 52 minutos norte, 8 graus 32 minutos oeste. E Elena sábeo ao instante, non? O momento, a Catedral de Santiago, justo debaixo do Pórtico da Gloria. Que localización? Pero agarda, fágoche unha pregunta. Si es unha organización europea hipersecreta que pode borrar datos do goberno, por que te tomas a molestia de arrancar un dente humano, gravar coordenadas nel e arriscar a un axente a poñelo nun coche a plena luz do día? Xa, parece un pouco recargado, non? É que por que non envían un correo cifrado indetectable? Esa loxística física do dente parece un risco innecesario para alguén que quere estar na sombra. É unha observación moi boa, Pero a resposta está na propia natureza sádica da Irmandade. A ver, Gravar datos nunha superficie tan dura como o esmalte humano non o fas na casa con un coitelo. Necesitas tecnoloxía láser de altísima precisión médica ou xollería avanzada. claro, teñen equipamento de vanguarda. E acceso a cadáveres frescos sen que ninguén faga preguntas. O contraste estético é a verdadeira mensaxe aquí. Usan un sistema de navegación global moderno, o GPS, pero grábano nun anaco de bioloxía arcaico e sanguíneo. É unha declaración de intencións. Exacto. Dominan o mundo digital, sí, pero os seus métodos finales para resolver problemas siguen sendo a brutalidade, a inquisición e o sangue. Básicamente é unha exhibición de poder sádico para esmagarlos mentalmente. Están a dicirlle, temos corpos, temos tecnoloxía e podemos entrar na túa zona segura para deixar restos biolóxicos no teu parabrisas sen que te decates. A vixilancia é total. Non hai escapatoria física nin digital. E ante esa asfixia, con ese dente na man e a calor de Sevilla subindo, Falcón enfróntase ao seu ultimato. Ou rende a súa vida e vive con medo, ou cruza a liña e contraataca. E aí é onde o perfil do Falcó brilla, asume a realidade táctica. Quedarse en Sevilla xa caducou. Son dianas estáticas, claro. Iso é, entende que o dente, por moi terrorífico que sexa, é a súa única pista, é o único fío do que poden tirar. Converte o terror nunha ferramenta. Exacto. Viaxar cara ao arquivo das sombras en Galicia preséntase como a única vía para conseguir información, e contra un inimigo así, a información é a túa única moeda de cambio para sobrevivir. Para negociar e facerlles dano. E hai un detallo no texto que describe a Falcó xusto cando vai arrancar o coche que é espectacular. Axústase a gabardina e ves que a chaqueta lle queda enorme. O desgaste físico de todo o estrés. Totalmente. O caso devorouno dende dentro, perdeu moito peso. Pero aínda así, mírase con Elena, dille que chame os forenses leais e solcou unha frase lapidaria. Esta vez non imos por un morto, imos polos que aínda respiran baixo as catedrais. Buf, esa frase marca un punto de non retorno total. É sombrío, sí. Decátase de que a notificación criminal xa non é o comezo e o final dun caso para el. É o seu estado permanente. A cacía cambiou de forma, devoroulles a vida, pero a fame de verdade sigue intacta. E ao final desta parte do texto redondea todo magistralmente coa viaxe. Sí, o contraste xeográfico. Pensao ben, arrincan o coche e fuxen do sur luminoso. Deixan atrás o sol cegador de Andalucía para meterse horas e horas na estrada cara ao norte, internándose na brétema de Galicia. Caresa néboa pechada e a pedra húmida. Exacto. É un paso do luminoso ao sombrío que reflecte a súa propia inmersión na realidade oculta de Europa. Totalmente. Como a luz non pudo desinfectar a Irmandade en Sevilla, teñen que baixar eles mesmos as tebras, meterse no ventre frío do continente para buscar respostas. É superpoético e aterrador a vez. Pois si, foi un percorrido moi vertiginoso de hoxe. Dende ver a un goberno silenciando as familias das víctimas baixo ameazas de ruína interxeracional. Diagnosticando brotes psicóticos para encubrir a verdade. Eso é, ata ver como eses dous investigadores descobren que a cripta local é só unha pola da inmensa Irmandade do Calcio, que planea unha purga europea. E rematamos con ese dente sanguiñento no parabrisas, obrigando as presas a converterse en cazadores e viaxar cara a Santiago. É que esta historia expón a mecánica profunda dos encubrimentos, sabes? O máis inquietante non son os asasinos na cripta, senón que o Estado priorizará sempre o status quo fronte á verdade. É duro asumilo, pero é así. Claro,
Si unha institución gobernamental é capaz de actuar tan rápido, mercando silencios con diagnósticos falsos e cartos, obríganos a preguntarnos cantas desas capas de pintura barata cubren hoxe as nosas páxinas de historia. Cantas cousas nos creemos cegamente sen cuestionalas. E iso é o que fai destas inmersións narrativas algo tan abrallante. Fainos mirar os nosos arredores con outros ollos. Especialmente nos sitios pacíficos e históricos. E iso mesmo, cando imos de vacacións, paseando tranquilos en pantalóns curtos polas grandes prazas e catedrais de Europa, andamos sempre coa cabeza cara arriba, non? Sí, mirando as gárgolas para botar a foto. Exacto, pero casi nunca miramos a lousa debaixo das nosas botas. Non pensamos no que leva séculos ou milenios enterrado na base desas cidades pacíficas, nin nas mans que se aseguraron durante décadas de que as manchas de sangue queden invisibilizadas. Para que o turismo e as institucións sigan recaudando como se nada. Como se a historia non estivese formada por cadáveres apilados, exacto. E aínda menos pensamos en quen podería estar manobrando agora mesmo dende eses buratos de pedra, preparándose para esmagar a calquera que faga as preguntas incorrectas. É que a sociedade aséntase cómodamente sobre incontables traicións históricas. Preferimos non mirar. Como decía Falco, sí? A negación compartida fainos cómplices dese segredo. Totalmente. E xustamente sobre ese fío pesado dos segredos, gustaríame deixar a xente con unha última pregunta provocadora mentras pechamos hoxe. A ver, dispara. Imaginemos que ese mapa dos osos, con toda a súa brutalidade empírica, era só o prólogo. E sabendo o incriblemente eficientes que son os gobernos calando a xente ata 3 xeracións despois, que pasaría se hoxe en día as altas esferas decidisen internamente que o noso mundo xa está listo para ese temible mecanismo de purga? Madre mía. Se a historia a escriben e reescriben os vencedores, que verdades letais e aterradoras foron deliberadamente eliminadas dos nosos rexistros gobernamentais hoxe mesmo. Informacións que quizáis desapareceron antes de que pudésemos ter a máis mínima suspeita, poida que nunca teñamos as respostas ata que un día calquera saltemos da nosa rutina, recuemos aterrorizados e vexamos de forma moi asfixiante e literal que son os osos do noso propio pasado os que usan a tecnoloxía do século XXI para exixir a memoria que tentamos soterrar. Pues dende logo queda que pensar, Unha perspectiva totalmente escalofriante. Dádelle voltas a eso. Ata a próxima inmersión.